Silleda acolle toda fin de semana galicia.net, o encontro a afeccionados aos videoxogos e a informática. Participa nel máis de un milleiro de persoas. Esta é a maior festa informática de Galicia. A festa informática Galicia.net arrancou esta mañana o recinto feiral de Silleda ata domingo. E por primeira vez a conexión a internet faise por radiofrecuencia, é dicir, transmítese unha velocidade dun terabyte sen fíos, que facilita a conexión dos 1000 entusiastas informáticos. A través dunha red WiMAX, que é unha conexión que facemos por radiofrecuencia, que chega aquí a todo recinto e despois sae por unha conexión de fibra, que é a que dá a conexión a estes 1000 postos de rede que temos aquí montados atrás. Xóvenes, estudiantes, traballadores, todos acuden para disfrutar do que máis les gusta, os videoxogos. Son 14 torneos organizados e case 4.000 euros en premios. Claro, sobre todo polos xogos, porque antes pues, sí que levábase máis o de baixar as cousas e tal, pero como ahora hai conexión en casa, que é a mesma que tes aquí, o que cunde para xogar con amigos. Nos reunimos, jugamos todos juntos, lo pasamos bien, estamos 3 días socializando con las otras personas. Tamén hai que modificar o seu ordenador nun prototipo único con rendimentos sofisticados. Coñécese como modding. O modding non só é o que poñelle luces e pintalo un pouco, sino que mellora a súa refrigeración, mellora as súas prestacións mediante overclocking, por exemplo, e moitas máis funcións que ao final acaban facendo todo ese mundo. Son 72 horas de troula tecnolóxica, a maior festa informática de Galicia.